literalmente. Historias de amor en 5 polas. Amor a personas, a animais, a plantas, a lugares e a obxetos ou prendas. Entón, saleunos unha edición incomodísima, porque isto nin pa tela no baño vale. Digo, polo despliega hai que ter. O que está sobre gris son as historias desta xente, e o que está sobre rosa son historias, son reflexións que fan sobre esas historias colaboradores. Hai músicos, poetas, contadores de contos, escritores, e todos falaron do amor, pero despois de ter lido as historias desta xente. E por que me importan a min tanto estas historias? Porque teño escoitado contestacións tan intelixentes nun rexistro tan mínimo, en tan poucas palabras, e quero vos contar só unha, e con isto remato, e é moi breve. Eu quería coñecer a unha muller, non en xenérico, digo, quería conocer a unha señora que ten 84 anos, chámase Felisa, e vende queixos na Plaza de Abastos en Santiago. Cadrou que un día fun eu á Feira de Santos, a Monterroso, e cando entramos no recinto, estaba ela ali vendendo os queixos. E eu dixenlle á xente coa que iba, esperade que lle vou negociar un queixo. Canto pide por este queixo? E sinalei un queixo da Naviza, que son uns queixos así pequeniños, moi curados. 5 euros. E eu iba a pagar, e dixemela, pero vai mellor con este outro, que che é máis grande, vale che 6. Pero está máis fresco, eu quero o curado. Pero este cúrase, che. Pero querémolo para comer agora. Xo, bueno, tedes tanta prisa. Pero, bueno, vou levar este. Entón xa non me relevou máis nada. Dei os 5 euros, envolveu-me o queixo e doumo. E cando eu o tuven así na mau, e a mau dele ainda non o soltara, díxenlle, usted a mí non me conoce, pero eu a usted sí. E a muller dou un paso para atrás, pero non dou un paso para atrás. Botouse para atrás o xusto para que ti entendas que dou un paso para atrás. Botouse un dedo para atrás a cara, pero non un dedo así, un dedo así. Fixo? E eu díxenlle, usted non sei se se acordará que hai uns meses estaba na rúa que está do lado de abaixo da Plaza de Abastos de Santiago con 3 cestos e 2 caixas, e pasaba eu por ali e díxome, ei mozo, e poderíasme axudar a pasar estas cestas para a acera de alá, para meter no autobús? E eu axudeille. E entón ela, ese dedo que fora para atrás, volveu no para diante. Meteu a mão no bolsillo do mandil e colleu unha presa de calderilla e buscou a moneda máis grande que había, unha moneda de 1 euro. E eu dixenlle, non lla quero. Que non lla quero, que se eu lle dixen foi por me dar a coñecer na máis. Que non lla quero, eu facíame o ofendido. E contestoume ela, non cha dou polo favor, quito cha no queixo. Que contestación tan bonita. E ademais, pa ocasión, que é do que máis boto eu en falta. Cando eu traballaba cos vellos, sempre había algún que pa un momento tiña unha contestación que era como poñerlle unha cereixa a un pastel. E moito valían esas contestacións, porque non só eran bonitas, senón que eran intelixentes. E por eso, esa obsesión que teño eu de recoller as historias de todas estas persoas. Se lle botades un vistazo en algún momento, eu creo que polo menos ides topar algunha que vos guste e que mereza a pena ter sido recollida antes de que a persona morrera, porque entón sí que se perdería irremisiblemente. E moitísimas gracias e hasta que outro día nos vexamos.